Mire, para empezar, non vimos aquí, primeiro, a que nos faga propaganda do que fixeron as construccións e as obras, que por outra banda tamén é a súa obriga, porque para iso están vostedes no goberno. É lógico que fago. Vimos, como xa lle dixen, a que se comprometan coa solución deste problema. Desgraciadamente, o que nos dixo vostede aquí é que o que esperábamos, que non se compromete, que teñen conversas, pero que o que cumpliu as expectativas do que eu pensaba que ia a dicir. De feito, durante toda a miña intervención fun dicindo o que vostede iba a dicir cando falase, que non era competencia súa, que non podían asumir ese gasto, que era cousa do Ministerio. Xa sabía eu tamén que ia responder co de sempre, de danza recibida. Por iso lle dixen que a nós non nos importa ni que goberno estaba antes ni o que está agora. O que nos debe importar agora aquí é os problemas que teñen as veciñas e os veciños. Os problemas que teña xente para pagar a súa vivenda. E o que tamén nos debe de importar é un incumplimento dunha lei. Iso é o que nos debe de importar. Aquí neste país se pode legislar e logo non cumplir as leis. Se poden prometer cousas a xente dende un goberno e logo non cumplir. Mire, Galicia ten competencias de vivenda e se quixeran, poderían modificar no legal o que for preciso para pagar estas axudas. Eso para empezar. Porque, home, para modificar nunha semana un artigo da Constitución do Estado para garantir os beneficios á banca, para iso sí se pode modificar, para iso non hai problema, para que a xente non quede sin vivenda, para iso non se pode, claro. Para iso é que non é da nosa competencia. Para darlle cartos ás empresas e darlle cartos á banca non hai problema. Para garantir un dereito fundamental, un dereito constitucional como é o dereito á vivenda, é que non hai cartos. E o Ministerio, señoría, vai exixir o cumplimento de dereitos. Non se vai a expresar a preocupación ou a suxerir ou a charlar coa ministra. Vais a exigir que se cumplan os dereitos das galegas e os galegos en materia de vivenda. Non din vostedes que representan as galegas e os galegos e que lle importa é Galicia, Galicia, Galicia. Pois vayan ao Ministerio a defender eses dereitos. Porque senón, non sei que estamos a debatir aquí. Si vimos a pedirles que teñan un compromiso con estas persoas e o que nos din é que están a expectativa, creen que é a súa resposta para as persoas que estes meses se están quedándose sen axuda pola denegación do Ministerio de Fomento. Iso non é unha resposta, non é un compromiso de alguén que di representar esas persoas. Polo tanto, agardo que na súa intervención se comprometa en serio, de verdade, porque hai xente no público e está na expectativa do que vostede diga, porque a xente todavía sigue confiando nas institucións e, polo tanto, nos diga que non só vai ir a conversar con a ministra, sino que van a exigirle o cumplimento dos dereitos destas persoas. Moitas gracias. Moitas gracias.